Estamos no día perfecto para que coñezades a un animal que busca o amor a través da arte. O peixe globo artista. Mentres ti andas aparvado pensando en mercar un ramo de flores, el xa está creando arte no mar para a súa moza, como se fose o mismísimo Urbano Lugrís. Ningún outro animal se mata tanto por impresionar a unha rapariga como o peixe globo artista. Este desgraciado bota semanas deixándose o lombo para crear unha obra de arte no fondo do mar, coa esperanza de que algunha cariñosa do océano quede enamorada da súa creación xeométrica e lle dé unha oportunidade. O tipo é un perfeccionista de libro. Se un só detalle do mandala sae mal, o teimudo volve a comezar de novo a súa obra, esperando que a súa arte sexa do agrado das féminas, sen saber que elas prefiren un bo home que coide do gando antes que un artista romántico conceptual. Pero non queda aí a cousa, non. Este cornudo decora os bordes con cunchiñas e anacos de coral, como a quen lle bota perexil por riba a un prato de callos pensando que vai quedar elegante. Estas florituras aumentan as posibilidades de atraer a unha boa moza. Se a femia queda impresionada, deixa os ovos no centro do círculo e o peixe globo todo feliz e orgulloso fai o traballo de fertilizalos. O peor é que, aínda que todo saia ben, o tipo queda aí, facendo de pai entregado, mentres ela segue coa súa vida de romería en romería. Se isto non é amor mariñeiro, que veña o mesmísimo Bernardino Graña e que o diga. Saúde, natureza e vida salvaxe.